Estou reventado. Hoxe veño de deixarlle unhas flores a miña avoa polo día da nai. No paseo central do cementerio de Boisaca non hai ningún banco para poder sentarse. Os únicos bancos que hai é un ao lado dos contenedores do lixo e outro na outra porta de entrada. Por iso, dende o fin, pensamos na accesibilidade, como non, nas persoas con mobilidade reducida. Por iso pensamos que a contratación de vehículos buggy con chofer ten que ser algo imprescindible cando o fin entre no Concello, porque imos entrar no 2027. Vai a ser con horarios e días específicos que se terán que reservar. É unha medida totalmente imprescindible para a xente con mobilidade reducida para poder visitar os seus defuntos. Algo tan simple como visitar os seus defuntos os días de defuntos ou calquera día da semana. Unha persona con silla de rodas ou simplemente cun bastón ou cunhas muletas, como foi o meu caso hoxe, non pode acabar reventada para visitar as súas persoas e os seus seres queridos.